Ola, como están? Alfonso Basterra topase nunha situación económica moi precaria, sen patrimonio e cunha conta case agotada. Así se explica na terceira entrega da entrevista que o pai da pequena xunta topada morta hai pouco máis dun mes en Teo lle concedeu a El Correo Gallego. Ademais, o xornalista recoñeza a súa preocupación polo aluguer do piso no que vivía dendo o seu divorcio de Charo Porto na República Arxentina. Alfonso Basterra relatou o noso compañero Demetrio Peláez que se sae de prisión teria que atopar un emprego canto antes porque a súa situación económica é precaria. O xornalista recoñece que non ten ningún patrimonio, o contrario que a súa exmuller. Ademais explica que está a escribir unha especie de memoria sobre a súa vida no cárcere de Teixeiro non co objetivo de sacarlle un rendimento económico a ese texto, senón como terapia para manterse entretido. A marxe e xa desa entrevista, o Correo Gallego asegura hoxe que os responsables da investigación da morte de Asunta Basterra rexeitan a existencia de probas sobre a participación dunha terceira persoa no asesinato. Segundo o xornal, a principal sospeitosa da morte da pequena segue sendo a súa nai, Mentres que Alfonso Basterra poderia ser colaborador ou encubridor do crime, doutra banda o abogado de Charo Porto volveu pedir hoxe que se levante o segredo de sumario porque o seu suizo é inmoral que se estea linchando a súa clienta. José Luis Gutiérrez Aranguren comparou o caso da Xunta co de Rocío Wanninkhof, no que a galega Dolores Vázquez foi condenada injustamente. Os veciños de Angrois van recibir a medalla de ouro da cidade. Así se acordou no pleno ordinario celebrado esta tarde no Pazo de Raxó. E con esta distinción, o Concello quere agradecerlle a súa reacción ante a traxedia máis grave vivida nunca en Compostela. Sacar lo mejor de nosotros mismos e ayudar a, a las personas que en ese momento os necesitaban e que ellos estaban seguros de que, que era súa obligación. Pero lo hicieron, cumplieron con súa obligación. soportaron también muchas consecuencias negativas de, de esa acción como bueno pues sabéis que han necesitado ayuda psicológica eh, han dado también eh, bienes materiales para ayudar han sufrido bueno pues eh, perturbación en, en su descanso y en su vida diaria que también lo, lo dicen ellos mucho y, y la medalla de oro yo creo que si siempre está bien concedida a las personas que se han concedido hasta ahora en este caso yo creo que, que sobran las palabras y es la mejor que se ha concedido hasta ahora por el por el Consejo. Seguimos falando do pleno desta tarde porque o BNG presentou unha iniciativa para pedir que se cumpra estritamente a ordenanza municipal reguladora de instalacións e ocupación da vía pública. Segundo os nacionalistas, o goberno local está a poñer trabas a determinadas organizacións a hora de celebraren os seus actos na rúa, impedindo, por exemplo, facer conexións de electricidade ao Concello. O bloque lembra que xa hai sentenzas xudiciais ao respecto. O BNG quere que o goberno local respecte a ordenanza reguladora de actividades e ocupación da vía pública e deixe de guiarse por criterios arbitrarios a hora de conceder determinados permisos, como os de conexión a servizos municipais. O voceiro nacionalista Rubén Cela acusa o Executivo de guiarse por criterios políticos a hora de acceder ás peticións. Hai unha interpretación absolutamente torticeira desa de ordenanza e o que se están é limitando dereitos básicos como o dereito de reunión, como o dereito á liberdade de expresión, como o dereito a manifestarse. Pois que diferentes colectivos sociais de moi diferente índole se veron con negativas de xeito sistemático pero de xeito selectivo, e reitero isto, sistemáticas, pero de xeito selectivo, as peticións deste tipo de enganches. Desde movilizacións contra a reforma educativa, a actividades de organizacións feministas, a actividades sindicais, incluídas eh, folgas xerais, CEL explicou que foron varias as entidades que recurriron a xustiza ordinaria ante as negativas do Concello a facer enganches de luz e os tribunais deronlles esa razón. é o caso da CIGA, a plataforma Queremos Galego, ou os organizadores da marcha contra el 11, que non puideron votar man dos servizos municipais. O mesmo lle pasou, segundo o voceiro do BNG, a plataforma de afectados polas preferentes, que tivo que facelo enganche de luz nun bar próximo ao Obradoiro. Pro bloque, non hai mellor mostra de que Santiago vai marcha atrás en cuestións como respecto á liberdade de expresión e manifestación. E o PSOE non lle cadra o anuncio da rebaixa do IBI que vende facer o alcalde co informe que vende remitir o goberno local o Ministerio de Facenda para informar do cumprimento do plan de axuste. Segundo ese documento, as arcas municipais van ingresar o ano que ven 600.000 euros máis pola contribución. O voceiro socialista Paco Reyes pregúntase de onde van sair eses cartos. O alcalde anunciou esta semana a rebaixa do tramo municipal do IBI, unha medida que, segundo o propio Ángel Currás, suporá que os ingresos por este imposto baixen 1,7 millóns de euros. Iso non cadra, advirte o PSOE, co informe sobre o plan de axuste que o goberno local lle remitiu ao Ministerio de Facenda e no que sinala que en 2014 recadará 600.000 euros máis pola contribución. Paco Reyes pidelle o Executivo que aclare de onde vais a ir ese diñeiro. Si eles din que Os petos dos veciños imos pagar un millón setecentos mil menos. Pero, por outra banda, incrementase a recaudación do IBI en seiscentos mil euros. E o que lle din o Ministerio de Economía, a pregunta é onde van os dos millóns trescentos mil euros. Olle están a mentir o Ministerio? Olle están a mentir os veciños e veciñas de Santiago? O que pretenden é que os empresarios na situación económica na que estamos, con máis de 300 empresas netas pechadas no último ano, 31 de decembro de 2012, pretenden que paguen 2.300.000 euros de subida do IVA. Relacionado ainda a cos impostos, o PSOE levou ao pleno desta tarde unha moción na que expresa o seu reseitamento a suba das taxas da recollida do lixo que ven imposta dende so gama. Os socialistas creen que este incremento pode ser ilegal, porque as taxas non poden xerar beneficios. No caso do lixo, explica Paco Reyes, o objetivo é que Sogama logre o ano que ven un superávit de 10 millóns de euros fronte aos 4 millóns de déficit actuais e os 25 millóns de débeda acumulada. Pero o PSOE debe ser a xunta a que asuma este custo, xa que é accionista maioritaria de Sogama. En esa rola de prensa, Paco Reyes saí o paso das declaracións que facía onte o alcalde acusando de non coñecer os problemas da cidade porque pasa máis tempo en Vigo que en Santiago. O voceiro socialista contraataca. Gel Corras o único que coñece da cidade e deste concello é precisamente o traxecto que fai co coche oficial dende o seu domicilio que está no Concello de Ames, ou, perdón, no Concello de Teo, non en Compostela, para vir aquí a Raxoi. Iso o que ele coñece. E, polo tanto, que que non é veciño de Compostela, tente de darlle explicacións a que ne si son veciños de Compostela, pois a verdade é que pareceme un tanto sorprendente. E tanto PSOE como Venega quixeron tamén responder a outras declaracións do alcalde cuestionando os procedimentos polos que o anterior goberno local cubriu determinadas prazas as de interventora, xefa de urbanismo e responsable de prensa do Auditorio de Galicia. Pro voceiro socialista Paco Reyes, as palabras de Currás son unha confesión pública dos motivos reais polos que o executivo do PP sacou dos seus postos a determinados traballadores municipais. O que fixo outro día Ángel Currás, foi unha confesión pública de que todos os ceses que este goberno do Partido Popular ten feito desde que tomou posesión non teñen nada que ver con melloras de xestión ou con cambios organizativos. Claramente, persecución política. Cesaron a persoas, a funcionarios, insisto, alguns deles habilitados nacionais, porque entenden que os seus connomes poderían ter algo que ver con personas de un determinado partido político. O BNG, pola súa parte, centrouse no caso da responsable de prensa do Auditorio de Galicia que antes traballara no gabinete do bloque. Rubén Cela lembrou que esta praza foi coberta a través dunha oposición pública e cun tribunal do que non formaba parte ningún político senón institucións como a Facultade de Ciencias da Comunicación, o Consello da Cultura Galega ou o Colexio Oficial de Xornalistas de Galicia. O voceiro nacionalista cree que son inconcebibles estas declaracións do alcalde absolutamente inconcebible que este goberno hai tan só uns días puxera en tela de suicio o poder judicial e uns días despois un alcalde nas circunstancias nas que está o alcalde desta cidade, o señor Currás se atreva públicamente a por en tela de suicio, nada máis e nada menos que a independencia que a capacidade e que a non honorabilidade de institucións como a Universidade de Santiago o Colexo Oficial de Xornalistas ou o Consello da Cultura da Galega. Por tanto, eu agardo que o señor Currás rectifique. Mais cousas, o goberno local vai acometer unha mellora nun tramo do camiño francés a Santiago entre San Marcos e Lavacolla. Así se acordou na xunta de goberno doxe que tamén lle deu luz verde a outras dúas obras no viso e no romaño. Grazas a un convenio co Xacobeo que achega 50.000 euros, o Concello acometerá nas vindeiras semanas varias obras de mellora no camiño francés. A Xunta de Goberno aprobou esta actuación que terá un prazo de execución de menos dun mes. E que eh, por valor de 50.000 euros para a mellora de dos eh, viales eh, entre San Marcos e Lavacolla e ya en Lavacolla hacia o Pino, pois, pues, lo que restaba de, del camino. Ademais de, de, bueno, de algunos, de un elemento que se va a poner en la rotonda de San Lázaro, eh, anunciando Santiago de Compostela, un poco para eh, va a tapar los elementos que hay allí eléctricos, y va, y va a intentar pues, que sea un cartel de Santiago digno y no tenga que estar cruzando el, el, la carretera allí en San Lázaro los Peregrinos para hacerse el, la foto con el cartel de, de la ciudad. ¿no? Ademais, na reunión de Euselle Luz Verde a dúas novas actuacións do Programa Municipal de Obras que lle afectarán o Viso e o Romaño. Cada unha das actuacións custará algo máis de 65.000 euros. A do Viso consistirá na instalación de Beira Rúas, unha bella demanda veciñal. Ademais, a Xunta de Goberno aprobou un estudo de detalle para as casas de Ramírez. E, las intervenciones hasta este momento habían sido bastante eclécticas, en, pues, en, sobre todo en los bajos destinados a, a comercios e a, a actividades, Y ahora lo que se hace es un estudio de detalle en el cual pormenorizadamente se dice pues, cómo tienen que ser las actuaciones, sobre todo de cara al exterior, ¿eh? a lo que ven los ciudadanos. Entonces, esto es eh, el, el estudio de detalle que pormenoriza pues, esas intervenciones que tienen que hacerse en las fachadas y cubiertas de estos edificios. Por último, deuselle luz verde as novas subvencións nominativas para asociacións culturais. As xaxudas aprobadas son para a Asociación Cultural Francisco Asorei, o Ateneo de Santiago, o Museo do Pobo Galego, a Fundación Gonzalo Torrente Ballester, a Fundación Rosalía de Castro, o Conservatorio de Música Tradicional e Folque, a Asociación do Trase Galego, a Agrupación Cultural O Galo e a Sala Capitol. E a Concelleira de Benestar Social María Castelao achegou ese hoxe o albergue de Xoan 23 para coñecer in situ o funcionamento do centro. Neste albergue teñen cada vez máis usuarios e dun perfil moi distinto que estaban afeitos antes da crise. A Concelleira de Benestar visitou oxe o albergue Xoan 23 para coñecer de preto o traballo do centro e buscar novas vías de colaboración co Concello máis das subvencións ordinarias. María Castelao estivo acompañada polo director das instalacións, Francisco Castro, que falou dun incremento no número de usuarios este ano, pero o que máis preocupa no albergue é o cambio no perfil das persoas que chegan na procura de axuda. Rostros da situación de miseria na nosa cidade, non particularmente xente nova, xente que por cuestións de desemprego, sobre todo, atopanse neste límite, que nos tratamos, además, de coidar moitísimo. Hai unha raia que non se debe pasar, que a da marxinación. Por iso tamén tratamos, sobre todo, de facer unha tarefa preventiva, non? axudar xa de inicio a esas persoas para que non se vexan sumerxidas neste pozo negro que ás veces é pois, a situación de marxinación para tantísimas persoas do noso entorno. A falta das cifras deste ano, en 2012 no albergue foron atendidas 1200 persoas, das que a metade eran sen teito. "Hai noites", explicou Francisco Castro, "que a demanda supera con moito o número de camas dispoñibles. Aínda así sempre se atopa unha solución para todos. Ademais de atender as necesidades básicas, no albergue ofrecen servizos como perruquería ou formación". Cando venen 40 persoas de noite, que facemos? Oficialmente, xes decimos que teñen que quedarse na rúa. Por iso, aí, bueno, pues nos tiramos para adiante como franciscanos, un pouquinho anárquicos en este sentido. É unha forma de decir que non, evidentemente, estamos antes que nada coas persoas. Non? Entón, que, bueno, que sí que habería que facer probablemente normas que se adapten tamén a esta nova realidade social de emerxencia. En este sentido, sí, creo sinceramente que o fogar o albergue está se quedando pequeno e que, portando, bueno, pues que habería que arbitrar probablemente tamén novas solucións non? para axudar a estas persoas, a estos colectivos. Francisco Castro recoñece que a crise está facendo que baixen as axudas institucionais, pero pola contra medra a solidariedade cidadá. Non entanto, o franciscano fai un chamamento aos composteláns para que non vivan de costas os máis necesitados e voten unha man sempre que poidan. E Santiago sumase un ano máis o Festival Outono Fotográfico que vai xa pola súa edición número 31. Sete centros socioculturais da cidade acollerán cada súa exposición ao aveiro deste certame. Santiago volvese sumar o Festival Outono Fotográfico un certame que cumpre 31 anos. Faino con cada súa exposición nos centros socioculturais de Conxo, Ensanche, Vite, a Trisca e o Castiñeiriño e a Casa das Asociacións de Cornes. Esta última será unha das máis destacadas. Que son moi interesantes polo seu carácter eh, formal, o mellor xa formal ou de indagación fotográfica pura e dura, como son vermello que é a que vamos a de Cornes, ao Centro Sociocultural de Cornes, que un traballo en equipo, bueno, un traballo de, de alumnos da escola de de imaxe son da Coruña, eh, bueno, como vedes polo título, tomaron o vermello a cor como limotiv, ¿no? Entonces é interesantísimo. Ademais, no local sociocultural de Ponte Pedriña realizaránse dúas das accións formativas do Festival en Santiago dedicadas á iniciación á fotografía digital e impartidas por Víctor Barro. Estas actividades desenvolveránse os días 4, 11, 13 e 18 de decembro en horario de 5 a 8 da tarde. O Festival Outono Fotográfico chega este ano a 35 concellos galegos cun total de 126 exposicións. Lembramos xa yes de máis que a área central acolle o próximo sábado a segunda edición do campeonato de breakdance. Uns 60 mozos están xa inscritos para participar neste certame. Está prevista a participación de rapaces chegados de toda Galicia, pero tamén de outros puntos de España e mesmo de Arxelia ou Marrocos. O concurso en marcas en as actividades do Plan de Prevención da Drogodependencia que organiza a Consellería de Benestar Social co objetivo da chegar a mocidade alternativas de lecer saudables. O primeiro premio será de 200 euros, o segundo de 100 euros e o terceiro será un lote de produtos da marca New Era. Ademais da competición, haberá exhibicións de graffiti ou de beatbox. A inscripción permanece aberta, tas 11 da noite de mañá na edición anterior participaran 55 persoas Pois anoten este campeonato de breakdance na súa xenda xunto con estas outras suxestións que xa chegamos de contado Agora coñecer o que nos espera o tempo para os vindeiros días, contánoloo Meteo Galicia. Pedro de Santiago, ofrécelle a información do tempo. centro dunha borrasca irase desplazando mañá polo noroeste de Galicia, deixando o seu paso ventos intensos do sudoeste. Os ceos estarán anubrados con chuvias e comenzarán polo oeste e se irán estendendo a toda a comunidade. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Pro sábado agardanse ceos moi anubrados en Xeral, con precipitacións máis significativas na metade sur. Os ventos sobrarán do oeste frouxos en xeral. As temperaturas mínimas subirán lixeiramente, pero as máximas non cambiarán. No domingo os ceos presentarán intervalos anubrados con apertura de claros no leste da comunidade. As temperaturas sufrirán un moderado descenso máis acusado nas mínimas. Os ventos serán do este moderados. Maña en Santiago teremos ceos cobertos con chubias que serán máis intensas pola tarde, os ventos soprando sudoeste entre moderados e fortes e as temperaturas subirán, sobre todo as mínimas. Nos sábados ceos estarán anubrados con chubascos, as temperaturas subirán lixeiramente e os ventos serán frouxos do oeste pola mañá e do norte pola tarde. Pro domingo agardan seceos anubrados, pero non choverá ata noite. Os ventos estarán en calma pola mañá e serán frouxos do sudoeste pola tarde. As temperaturas non cambiarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois a información do tempo rematen as novas. Xa saben que poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego Nos. Volvemos o lunes con máis información a partir das 8 e cuarto da tarde. Desfruten desta longa fin de semana.